Hai aproximadamente un mes iniciábase un novo curso na Escola de Música de Rianxo. A Covid puxo tamén a proba o normal desenvolvemento das clases, polo que a dirección da escola veuse obrigada a ter que adoptar unha serie de medidas para poder afrontar con todas as garantías o seu proxecto educativo, que se realiza en máis dun 90% de xeito presencial. Sí, seguimos por riba dos 200 alumnos, que era un poquinho a nosa meta, e tamén non podemos ter moitos máis, porque a escola ten certos espacios que non pode abarcar máis alumnos. Outro dos cambios importantes veu provocada pola necesidade de ter que implantar unha serie de medidas sanitarias para protexer tanto os alumnos como aos profesores. O comezo do curso foi relativamente complexo por a organización, sobre todo nos espacios para ter unhas aulas máis grandes. Gracias ao Concello que nos facilitou o Pazo Rianxiño, como podes ver, temos unhas aulas máis amplias nas que podemos ter os nenos máis separados. Do resto, como un curso normal, porque aos nenos, a verdade, cando explicas o protocolo, a terceira semana xa entran, xa botan o xel, xa esperan a que se desinfecte a mesa para sentarse, entón todo moi ben a partir de aí. Na actualidade, a oferta da Escola de Música de Rianxo apenas variou con respecto a outros cursos, e máis, mesmo aumentou no número de disciplinas a impartir, chegando mesmo a superar a que ofrecen moitos conservatorios. Empezan con 4 niños, van facendo linguaxe e da escola poden salir compositores, porque a modía moderna e produción están camiñados a xente con máis nivel e que poida compoñer os seus propios temas. Dase circunstancia en varias personas de que comezaron na escola de música, acabaron os seus estudios despois no conservatorios en Coruña ou en Castilla e León ou en Vigo, onde foran a facer os seus estudios superiores, e despois empezaron a traballar aquí na escola. E incluso hai algún que aprobou oposicións e está dando clases en primaria e por aí adiante. Os alumnos e profesores da escola xa traballan coa mente posta no próximo Festival de Nadal. Como xa acontecera co festival de fin de curso pasado, deberá celebrarse de xeito virtual, debido ás limitacións nos niveis de ocupación establecidos para o auditorio.